Nos últimos anos estamos asistindo a un empeoramento das condicións de vida das camaradas culturales galegas. Isto reflíctese tamén, como non podía ser de outro xeito, no ámbito educativo. Así, son innumerables os recortes e reformas impostas á educación pública, como recorte de supresión de bolsas, suba das taxas universitarias. A famosa LOMCE pretende profundar e impor pola vía da legalidade este desmantelamento programado de educación pública, ao tempo que implementa unha campaña escolarizadora e informadora, que perpetúa esta cárcere de povos que é España. Pensamos, as organizacións de ASIR, Comité de Liga Estudantil Galega, que o estudantado da Esquerda Nacionalista, que ten a iniciativa de tomar e continuar con dinámicas mobilizadoras, unha manifestación que se irá a la Praza Peregrina ás 12. Creemos necesario que todo estudantado se movilice e nos apoie. E contra o españolismo, a privatización e o patriarcado no ensino, loito estudantil. E, bueno, tamén queríamos achegar a informar de que durante toda esta semana imos facer unha serie de asambleas abertas nos centros de ensino como son o Sánchez, Montecelo, Torrente de Ballester, Sarmiento e as diversas universidades do campus como son Sociais, Belas Artes e Restauración. Que esperemos que informar o estudantado de todo isto e que nos apoie